Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Son moitas letras. Teño que buscar algo co que escribir, seguín pensando en alto. Erguínme e comecei a dar voltas de redor buscando un sitio no que me poideran prestar un bolígrafo. Un lápiz tamén me valía. De redor do parque había varias tendas. Todas elas tiñan unha folla de papel e un algo para escribir. E moita xente de redor. Seguramente non era nada do outro mundo pedir prestado un bolígrafo, pero a min dábame vergoña. Tamén seguía sen un can, cousa que me fixo reflexionar tanto que esquecín que buscaba algo co que escribir e comecei a mirar se había letreiros de búscase xente para traballar. Saín do marco do parque e botei cara ao porto. Ao pé da rúa había un barco escorado contra unha casa e cunha porta no casco. Aquela debía ser a rúa do barco, deducín. Non atopei ningún letreiro que me poidese axudar, aínda que evitei chegar á taberna da noite anterior. Tiña medo de que o camareiro me mandase a paseo por tomalo pola oficina de información. De calquera xeito non lembraba ver ningún aviso de que precisaran xente. Dei volta cara atrás polo paseo marítimo e baixei cara á praia. Sentei na area e mirei a auga ir e vir. O mar que tanto me atraía, derrotada. Co dedo debuxei un sol radiante, unha nube e unha casa, como facía de pequena. Sentada na area vin que podía escribir, que xa non me facía falta o bolígrafo nin o traballo. Estánse cero, achegando un, cursa cero, o estreito cero, e cero, vai, cero, a, cero, casa, cero, de, cero, torval, un, o, cero, contrasinal, cero, e cunha raia de baixo, dous, un, ñañaras, cunha raia de baixo da A, un, sastipen, cunha raia de baixo da E, cero, talí, cunha raia de baixo da I. Mais ou menos teño. Non o entendo moi ben, pero teño. Claro que non sabía quen se estaba achegando, nin o que significaban as últimas palabras da nota, e os números eran signos de puntuación, e o subliñado debían ser os tildes. «Que fas? Borra iso!» dixo o froilán eléctrico, borrando cos pés o que acababa de escribir. «Tranquilo, non creo que sexa para tanto», rosmei mirando indiferente. Froilán mirou ao paseo, seguiu a liña do valado e ao ver que non había ninguén, tranquilizouse. Deixou a maleta que debía pesar un quintal na area e miroume como a un director de colexio enfadado. «Non será para tanto se tiveches sorte e non te viu ninguén», rifou. Froilán era un tipo alto, con pinta de obreiro de anuncio de bebidas refrescantes en calorías e cara de malo. De malo non, de enfadado. Sí, era desas persoas ás que unhas cellas nos condeaban a terlles medo. Se cho deixaron na túa habitación nunha nota dentro dun sobre, será por algo, seguiu. Visto desde abaixo, era divertido. Pero se non me viu ninguén, dixen restándolle importancia. Porque non lle cadrou, eu vino, insistiu. Ai, si, e que significa? Preguntei. Significa que tes que ir a do Torroal, canto antes, que se están achegando. Dalles o contrasinal, e xa che dirán eles, explicou mentre sentaba o meu carón. Ti sabes como chegar? Preguntei. Claro, confirmou. Lévasme, pedín. Non respondiu. O goberno amarelo ven ata aquí? Volví preguntar. Claro, claro que ven ata aquí, ou que pensas? Se viñeches da man dun deles, dixo con malicia. E se non tivera aquel soño con Damián, rebatiría os seus argumentos, pero non me tiña a pinta de anxo que lle vira na cidade. Se me quixera matar, faríao antes, para que ia molestarse en vir andando ata aquí, razoei. Admito que iso tamén me despistou. Ao mellor eslle útil a súa facción, ou fócheslle. Soltou con veleno de víbora. E que é iso de sastipentali? Preguntei para non responder. Lévasme. Que zuno che entrou con que te leve, rosmou. Canto me pagas? Acabouse